Unha porta do Real ten unha historia moi bonita. Eu hai anos que coñezo a Elaba e soíamos pasear, falar. Nesas saídas, nunha delas, na Veiga, empezamos a ver elementos que a ela lle chamaron moitísima atención como pintora e a min como fotógrafo, que eran as fiestras, as portas. Pensamos que as portas podían explicar unha historia. Podría resumir, por exemplo, a familia na que vivía nesa casa que tiña esa porta, que podía mesmo explicar a historia desa aldea, non? Entón, comezamos, como que en día, a buscar unha porta que reflexara todo ese universo, non? E aí é onde Elaba, nunha aldea do concello ourensán de Maceda, o Real, pois un día díxome: mira, hai unha porta que ten unha historia moi bonita e a porta é unha maravilla. Esa porta para min ten un significado do Real moi particular, porque a miña familia, por parte da miña mãe, procedemos do Real. Entonces, ali no Real, a última persona que viveu foi a miña tía Florinda, que era a que me criou de pequena, e eu pasaba ali moitos días e moitas temporadas con ela no Real. As realidades fúndense, non? Porque estaba xunta a realidade do pasado e do presente, estaba todo unido, todo fundido, e foi unha experiencia moi potente, non? A idea de Elaba, artísticamente, é bastante diferente á miña. Pódense ver nas cores, pódense ver na formación dese conxunto que ten cada obra, non? Pero precisamente iso é o que buscábamos cunha porta do Real, que aportaran, que achegaran ao espectador, á persoa que visita a exposición, pois dúas visións do mesmo elemento. Riobo fixo as fotografías da porta tal como ele quería mostrala, e eu fixen unha interpretación de colorido. Dos moitos agradecementos que podería dicir aquí, en particular a xente que traballou no catálogo, moi importante, Tatiana, que fixo unha laboura estupenda de deseño. José Luis, que firma Pilis, que fixo ese escrito desde o seu neno, como se ele fora un neno, e o que para ele significaba a porta e as vivencias que tuvo alrededor do Real e desa casa. E a Camilo Valdeorras, que escribiu un texto maravilloso que une o que é a porta, como digo, dunha aldea pequeniña, semi-abandonada de Ourense, con todo un universo de portas importantísimas, de portas históricas, de portas que den soñación, algunhas que existen e outras que, por desgracia, xa deixaron de existir, non?